A recreación deixa ver o resultado final da rehabilitación integral da Casa de Cultura Ramón Martínez López. Trátase, sen dúbida, dun dos proxectos de estrela do Executivo local para o presente mandato, que posibilitará a modernización dun espazo clave para a vida cultural e social de Boiro. O actual edificio é do ano 1988, ten 37 anos, que cumpleu con creces o seu contido durante estes 37 anos, e agora o que estamos facendo é construindo un edificio para outros 40 anos a futuro, non? Boiro, desde o ano 88 hasta a actualidade, creceu non só en población, sino en actividades culturais, multiplicándose por 20, e agora necesitábamos este tipo de instalación para darlle un plus añadido, non? A actuación cun orzamento de preto dos 4 millóns de euros, financiados polo Goberno do Estado a través dos fondos do Programa de Impulso á Rehabilitación de Edificios Públicos, permitirá a ampliación do actual auditorio, que pasará a dispoñer de 535 prazas. Un auditorio que nestes momentos se nos quedaba moi pequeno, un auditorio que conta con 284 butacas e que depois da reforma vai a pasar a ter 535. Non só importante o aforo, porque vamos a ter máis aforo, sino tamén o que é a propia instalación na cal nestes momentos nos víamos mermado para ter diversas actuacións, aquelas actuacións de gran nivel que neste momento non podíamos albergar porque Boiro non tiña ningún local específico para poder albergar. Con este novo auditorio vamos a poder albergar todo tipo de actuación, sobre todo tema teatrais. Pero a obra en sí será moito máis ambiciosa, xa que contemplará tamén a renovación integral da biblioteca, que incluirá unha sala de estudo e unha ludoteca, así como a reforma da área administrativa do edificio. A actuación incluirá ademais a mellora da accesibilidade ao inmoble, mellorando a eficiencia enerxética. Unha vez aprobado o proxecto en pleno, a intención do Executivo pasa por poder licitar canto antes a actuación, para poder iniciar as obras xa a finais deste ano, e que poida estar rematada xa para finais de 2026.